Recordo os primeiros pasos da certificación en Galicia, non fomos os primeiros, creo que houve outra empresa que certificou antes, e os motivos, bueno, era un pouco necesidades de mercado, non? Os clientes cada vez estaban máis preocupados de garantizar que os seus produtos procedían dun monte xestionado de forma sostenible, e tamén un pouco foi por intentar facer ver que era posible certificar os montes, non? Facer unha xestión. Entonces, bueno, creíamos nese momento, o Finsa creía nese momento que debería ser dos primeiros en certificar os seus montes para animar ao resto dos propietarios a facelo tamén, non? E así poder ter máis monte certificado en Galicia. Creo que o intentamos, non sei se conseguimos, eu creo que a vista dos resultados, sí, eu creo que foi un labor non só de Finsa, foi un labor de todos, non? Aí participamos desde os grupos de certificación, os propietarios, as asociacións, a industria, foi un traballo conxunto de todos, non? Era algo que se necesitaba, era algo que o resto do mundo tamén estaba facendo e era algo no que tiñamos que poñernos tamén ao día. Nese sentido, creo que sí, que todos os pilotos que houve, todas as iniciativas de certificación axudaron a que o resto de propietarios se animaran a certificarse.